finalmente, ímonos poñer serios porque o asunto que ven a continuación require a nosa atención. Imos falar do cancro colorectal. É o cancro máis abundante en España e concretamente en Galicia. Máis de 1000 persoas morren ao ano por culpa do cancro colorectal. Moito máis, por suposto, que os cancros de pulmón ou de mama, que tamén son mortais. E como podemos evitalo? Pois cunha dieta equilibrada e, sobre todo, coñecendo a nosa propia xenética. Ímolo ver a continuación neste programa, pero para ver todo isto teñen que quedar connosco os próximos 30 minutos. Imos falar agora do cancro que ten máis incidencia entre os españois e tamén entre os galegos, o cancro colorectal, que afecta máis ou menos por igual a homes e mulleres, a diferenza de outros cancros. O de pulmón afecta máis aos homes, o de mama máis ás mulleres. E por que ese cancro é tan activo, o cancro colorectal? Pois quizáis polos hábitos que temos. En todo caso, a comida influe e tamén a nosa herdanza xenética. Hai un grupo de investigadores que están buscando as causas, María Solar, deste cancro colorectal en Galicia. E a que conclusións poden chegar? É un estudo impresionante, un estudo dos máis grandes que se teñen feito, sen dúbida o máis grande, en Galicia sobre este tema. Están implicados doutores, científicos de todos os hospitais galegos, de universidades, de diferentes centros, e o que queren saber é por que unhas persoas e non outras desenvolven ese tipo de cancro. Sabemos que a dieta influe, sabemos que lle chaman o cancro da maneira de vida occidental, porque ademais está claro que a nosa vida perxudícanos, pero tamén hai un risco ás veces xenético detrás. Ben, pois de cada doente que padece este cancro conservaránse conxeladas durante moitísimos anos mostras dese tumor, mostras de tecido sano, ademais sangue deles, sangue dos familiares, e unha enquisa amplísima sabendo como viven, que comen, que problemas poden ter de saúde, que fármacos toman, todo a súa vida, todo absolutamente sobre eles. Para que? Pois para chegar a esa primeira conclusión ou para buscar a verdade. Por que esas persoas e non outras padecen o cancro de colon? La tarde, ya te digo, pasa como media hora dándole vueltas. O cancro colorectal sitúase como a primeira causa de morte por cancro en España, e Galicia é a segunda comunidade con máis incidencia. Aféctalle principalmente a persoas maiores de 50 anos, pero hai familias cun risco xenético nas que pode aparecer antes. Como noutras doenzas, o cancro colorectal non ten unha única causa. Hai unha asociación de factores desencadeantes, e iso precisamente fai máis difícil loitar contra el. Por unha banda están os factores ambientais, marcados pola dieta e o estilo de vida, e por outra, os xenéticos. Certas familias teñen unhas alteracións nos seus xenes que os predispoñen a padecer a enfermidade con máis facilidade. Pero hai maneiras eficaces de loitar contra el. É un dos cánceres prototípicos nos que se pode facer un diagnóstico precoz e un tratamento de lesións premalignas, é dicir, lesións que van, en algúns casos, evolucionar a cáncer, tratalas nunha fase previa e evitar no transcurso dos anos a aparición desos cánceres. Para vencer o cancro hai que coñecelo, saber que xenes son os que están alterados cando hai un risco familiar, saber que factores do noso estilo de vida axudan a desencadealo. Se logramos sabelo, poderemos previr e tratalo con máis éxito. Galicia acaba de participar nun proxecto piloto co Instituto Nacional de Saúde americano. Tratábase de poñer en marcha un complexo operativo e facer a infraestructura precisa para guardar mostras de tecido e información pormenorizada de cada paciente con cancro de colon e recto e da súa familia, co fin de conseguir unha gran base de datos que despois os científicos poidan analizar e sacar conclusións. Preténdese coñecer que teñen en común estas persoas. Que fixo que un bo día as células do intestino mudaran, se alteraran e comezaran a reproducirse desordeadamente, dando lugar a un cancro. Estes estudios que estamos facendo o que tratan é de investigar de forma exhaustiva todos que son os hábitos de vida, alimenticios, enfermidades anteriores, fármacos que se teñen empregado, antecedentes familiares de cáncer colorectal ou de cáncer en outras localizacións, e iso tratar de interrelacionalo con alteracións moleculares, xenéticas, e ver que combinación se demostre que teña unha asociación máis importante. Nós o que lle facemos é facilitar ao resto dos grupos pois a posibilidade
de facer uns sistemas de información que poidan facilitar a recollida dos datos dos individuos e que permita dúas cousas ben importantes. Unha delas é analizar e estudiar os datos axeitadamente a posteriori. E outra cousa moi importante é que nos facilitamos un sistema de información que permite a integración dos resultados e dos datos deste estudio cos de outros lugares que se fagan no mundo. Só 6 centros de todo o mundo participaron neste estudo, todos americanos agás un canadense e outro australiano. O remate do proxecto, Galicia contaba cunha rede de hospitais colaboradores pola nosa xeografía, xunto coa Fundación de Medicina Xenómica do profesor Ángel Carracedo, que estuda a parte de xenética, e o IMEDIR da Universidade da Coruña, que pon a tecnoloxía para organizar o traballo e os datos. Rematado o proxecto cos americanos, o resultado foi tan bo que se decidiu seguir e ampliálo a máis hospitais para o que recibiron a axuda da Xunta de Galicia. No futuro, o 100% dos doentes de cancro colorectal participarán deste estudo. De cada un deles conservarase tecido tumoral e san, mostras de sangue del e da súa familia, e unha enquisa exhaustiva sobre dieta e hábitos. La enfermera que supervisa los quirófanos sabe que se va a operar a un paciente de cáncer de colon y sabe que esa muestra no tiene que seguir el curso normal que siguen el resto. Y entonces, pues el cirujano también está avisado y en cuanto se amputa, se le pone en manos de un celador que la baja inmediatamente a nuestro laboratorio. Allí, o un patólogo o un técnico o los dos juntos estudian y deciden qué fragmentos. Y entonces se hace allí la congelación. Os fragmentos elixidos conxéranse en nitróxeno líquido e gárdanse en neveiras a menos 80 graus centígrados durante os anos ou décadas que se precise. Todas esas mostras poden ser desconxeladas en calquera momento e someterse a análises xenéticos ou químicos. Nelas consérvanse as respostas que algún día os científicos conseguirán desentrañar. Hai que ter en conta que hoxe os métodos para averiguar cousas son uns determinados, pero no futuro probablemente surdan novas investigacións que nos fagan pensar que hai outras cousas implicadas. Se non temos a mostra guardada, xa non podemos estudiar sobre ela. Pronto sairá á luz unha páxina web elaborada polo IMEDIR cunha parte pública na que calquera poderá recibir información sobre o cancro colorectal e todos os avances da investigación, e outra parte privada para a coordinación dos distintos grupos de traballo. A día de hoxe non hai ningunha circunstancia clara que se relacione coa aparición do cancro colorectal, pero sí hai un conxunto de hábitos de vida que influen nunha maior incidencia, como as dietas pobres en fibra, vexetais e froita, o consumo elevado de carne vermella, embutidos e pratos elaborados, o tabaco, a obesidade ou o sedentarismo. Podemos comezar por evitalos.